Bueno, moi boas tardes. Imos dar comezo á sesión ordinaria correspondente a este mes de setembro. Imos comenzar polo primeiro punto, que sería a aprobación das actas dos plenos anteriores. Hai, por diversos problemas administrativos, tráense 4 actas. Non supoño que haberá que ir mirando as modificacións unha por unha porque hai 2 extraordinarios que non se aprobaban antes, un que non debate que estaba apoios e a ordinaria normal. Si, 2 son extraordinarios, outro non estaba a secretaria, traense as 4. Se queren ir dicindo algunha das cuestións que queren incorporar, senón despois pasamos a votar unha por unha, entendo? Se me permite, eu non vin as actas dos extraordinarios, estaban. Sí, no correo asunto mandamos os 4. Non mandastes no... Eu non vin, mira aquí. No correo electrónico a ela sí que lle aparece, onde foi o mesmo correo para todos. Espera que miramos. Xunta de Goberno Local. Non sei se estaban todas, se non eu. No meu sí, pero bueno. Nin así algunha por riba. No, ordinaria. Eu penso que sí. Acta. Eu creo que vin algunhas. Xunta de Goberno Local. Viña un documento. Xunta de Goberno Local. No, é ordinaria. Xunta de Goberno Local, non? Son 2 ordinarias, 2 actas ordinarias. Sí. Sesión ordinaria. Eu mirei todo así, mirei a correr, así, fomos normalmente as intervencións que eran na proposta de acta sí que viñan as 4 actas que se aprobaban as 4. Pero a acta? E a acta sí non vos chegou? É a 8/2017, a sesión extraordinaria. A 8 e a 9. Falta 8 e a 9. Bueno, pois, entón, deixamos as extraordinarias, que son as que están en cuestión, e pasamos a ver se na acta ordinaria do 29 do 6 máis do 27 do 7, pois hai algunha cousa que incorporar. Non. Entón, votamos basicamente eso. Primeiro, a do 29 do 6. Aí, votámola, votos a favor de aprobar a acta. 29, da 27 do 7, 27 de xullo. Votamos a favor. E quedarían para o próximo día as sesións extraordinarias do 21 de agosto e do pleno en sesión extraordinaria urxente do 13 do 9. Dase conta das resolucións de alcaldía ata da Xunta de Goberno de 1 do 7 ao 31 de 8, acta número 12, sesión ordinaria do día 10 do 7, 24 do 7, 11 do 8 e sesión ordinaria do 28 do 8. E as resolucións do 1 do 7 ao 31 do 8 que comprenden do número 618 ao 783. E pasaríamos a debater as mocións, comenzando pola... Non, primeiro o convenio. Sí, da acción de conta do convenio que se asinou entre Augas de Galicia e o Concello de Rianxo. Avisar basicamente os concelleiros que, como é un tema bastante complexo, están a súa disposición tanto o propio texto do convenio que se asinou entre a Consellería Augas de Galicia e a Consellería de Medio Ambiente e o Concello de Rianxo, e como é un convenio que vai para moitos anos, 2017 a 2021, un importe tamén importante, sobre 14 millóns de euros, e está desglosado as primeiras en varios tomos, entón que convén que se pasen polo Concello para coñecer o proxecto completo desta primeira fase, que vai aproximadamente a 7.500.000, que é o primeiro, e que inclúe varias actuacións, e convén ir mirando, que é o proxecto de ampliación de DAR, tanque de tormentas e colector. Entón,
nada, que queda a súa disposición tanto nos departamentos de urbanismo como secretaría para ir coñecendo os pormenores. Ao Concello vai tocar facer tramitacións, disposición de terreos e solicitar permiso diante da administracións. É un pouco o texto que aparece no convenio. Convén que o saibamos porque nos tocará tamén a xestión futura desas instalacións e convén facer. Sí, efectivamente. Ben, entón, dase conta que teñen aí. E agora sí que pasaríamos ás mocións. Comenzamos pola primeira. Moción que presenta o Grupo Municipal do PSOE sobre o asentamento da Vespa velutina. Pasamos a votar ou a defender brevemente a urxencia e despois pasaríamos. Nada, era por o problema que supón para a xente cando lle aparece un niño nas cercanías da súa casa ou parecenos que debe a xente estar informada. Sabemos que estuvo habendo charlas a través de Protección Civil e creo que tamén está programada algunha para este mes, pero parecenos que deberíamos de acercalo ás parroquias tamén. Votamos urxencia, votos a favor. Agora pasa. Bueno, a exposición a situación provocada nos últimos anos polo asentamento da Vespa velutina en Galicia está a coller uns niveis alarmantes que afectan de xeito notable ás expectativas da fauna local, froitose principalmente na poboación de abellas melíferas. As características desta especie foránea, sustanciadas nun gran tamaño e agresividade, convértena nunha depredadora da Apis mellifera, a produtora de mel e polinizadora, causando un gran número de baixas nas colmeas e poñendo en perigo non só unha relevante e crecente actividade socioeconómica, senón tamén as posibilidades da adecuada polinización. A pesar dos programas de localización e retirada de niños, estes teñense amosado como insuficientes, dadas as características reproductoras desta especie invasora. Independentemente destas accións puntuais, parece evidente que as solucións para controlar e estabilizar as poboacións de velutina pasa pola investigación para dar con fórmulas de control que non teñan efectos colaterais negativos na fauna e na flora autóctonas. As condicións climatolóxicas deste ano 2017 están a ser especialmente favorables para a expansión desta especie tan dañina. A ausencia de frío non reduciu a actividade de moitos niños de velutina, nin reduciu o número de reinas procreadoras como sucedera en anos anteriores, polo cal os apicultores están temendo un repunte da actividade de velutina. Polas seguintes razóns, faise imprescindible redobrar e vehiculizar adecuadamente os esforzos para loitar con efectividade contra esta praga. A potenciación da investigación faise imprescindible tanto para coñecer adecuadamente os comportamentos e características da velutina como para atopar as fórmulas adecuadas coas que combatela. O combate dunha praga coas características da velutina require unificar esforzos e contar coa participación dos axentes implicados neste combate. Por esta razón, entendemos que a presenza e integración do tecido asociativo apícola galego é de gran interese para atopar as mellores fórmulas de combate e control da praga. Coñecer as características da praga por parte da poboación implica unha labor de divulgación que debe de ir dende os centros de ensino ata a poboación en xeral. Por outro lado, o coñecemento das características da velutina, comportamentos individuais e colectivos, particularidades de niños e todo aquilo que supón un coñecemento certeiro desta praga é fundamental para as persoas que teñen a misión de combatela, de aí que a formación específica do persoal que ten que combatela é tan fundamental como necesaria. Outra das liñas de actuación fundamentais é a loita preventiva, a levar adiante antes do verán para evitar un maior número de niños primarios posible, co cal axudar no control de individuos. Por iso, o Grupo Municipal Socialista de Rianxo presenta ao Pleno a seguinte moción, instando ao Goberno galego a incluir aos representantes do tecido asociativo apícola na Comisión de Seguimento da Problemática da Velutina. 2. Impulsar as liñas de investigación con suficiente orzamento e non duplicar liñas de investigación. 3. Potenciar os esforzos da loita preventiva na primavera para a máxima captura de raíñas. E 4. Pôr en marcha un programa de formación para o persoal implicado no control e erradicación da plaga e aproveitar a experiencia que teñen os membros de Protección Civil de Rianxo para desenrolar xornadas divulgativas iguais ás ofertadas xa dende a agrupación a toda a cidadanía de Rianxo. É moi importante que a poboación en xeral teña coñecementos para poder actuar correctamente se lles presenta un caso destes. Nada máis. A palabra voceiro de Rianxo en común.
Bueno, nos apoyamos a moción. O que sí, nos bueno, está afectando moi negativamente a sectores relativamente pequenos, pero, bueno, sí que os está deixando completamente barridos a xente que se dedica ao mel e todo isto, non? Aquí non pode non ser moito, noutras zonas é máis. O caso é que sí que nos parece ben no control de plagas implicar aos axentes, non? Pero hai algo de vir mal máis arriba, ou eu intuyo, porque non hai máis que ver os propios mapas que colga a Consellería de Medio Rural, e de ano a ano é alarmante o progreso desta plaga. E non creo que sea unha cuestión exclusivamente de participación dos apicultores, que está ben que participen, non? E tampouco penso que sea unha cuestión de investigación, porque ao fin e ao cabo é un insecto non moi distinto en canto a forma de reproducirse e demais a outra vespa. Nos apoiámoslo e quizás se nos redactáramos a moción iríamos un pouco máis ao fondo. Para nós o control das plagas ten unha estrutura moi piramidal, que se pode participar moito no diseño, pero ten que ser moi executivo, ten que haber alguén que diga isto se vai a facer, sí ou sí. Porque con isto de que todos estamos actuando sobre o problema, eu non vexo que o vayamos a solucionar. Falo en primeira persoa, non económicamente, pero sí que son afectado pola praga, sí, sigues instruccións que dá un e outro, pero, bueno, todo foi leváronse todo, non queda nada, non? Entón, bueno, apoiamos. Nos vamos a apoiar a moción porque casi todos os puntos que argumentou están a tratar desde a Xunta de Galicia, e si tamén nos parece interesante que se forme tanto a Protección Civil de Rianxo como a outros medios que podan axudar. Máis nada, gracias. Doménica. Sí, ben, en principio nós tamén a vamos a apoiar, pero, bueno, esta moción, eu penso como o concelleiro de Rianxo en Común debería ir un pouco máis alá de que os membros de Protección Civil ou a cidadanía sea a que encargada de poñerlle coto a isto vai máis alá. Efectivamente, é unha praga que veu para quedarse por a pouca celeridade da Consellería de Medio Rural e do Goberno inteiro de non, como dixo el, cada vez vai indo máis alá e non se están poñendo todos os medios necesarios para acabar con ela. Dende Rianxo, efectivamente, desde o Concello, se está intentando por todos os medios que os veciños estén o menos preocupados cando nos solicitan. Efectivamente, os membros de Protección Civil acuden na súa medida, son voluntarios, polo tanto, teñen o seu traballo e fan un esforzo tremendo para acudir a todas as casas para quitar esa, pero, efectivamente, hai de quedar máis medios, hai que poñer tamén os medios necesarios desde arriba para que se incluya. Como ben dixo a concelleira, efectivamente, próximamente vai haber un curso, xa houbo cursos, a Asociación de Apicultores tamén xa dou cursos en algunha parroquia, xa no ano anterior os apicultores acudiron ás escolas vellas das Hadas e se dou unha charla. Tamén se intentou que, efectivamente, no mes na primavera, que é cando realmente parece, como di ben o señor concelleiro, porque hai opinións para todos os gustos, utilizando determinadas trampas e poñéndoas en esa época, que é cando a reina vai a facer os nidos, pois que se axuda a erradicar algo, pero, efectivamente, nós tamén, por si eso valía de algo, e ca colaboración, como digo, dos membros de Protección Civil, que efectivamente hai que recoñecerlle o seu encomiable labor,
estuvemos en grupos escolares, estuvemos no Castelao, no Brea Segade, enseñándolle aos rapaces, dándolle charlas para que eles tamén tuveran cuidado e aprenderan a facer esas trampas para, efectivamente, que despois, dentro do seu ambiente, das súas casas, pois puderan poñelas por ali na primavera e intentar, polo tanto, efectivamente, Protección Civil aquí ten toda a formación que se está dando e que se dou. Hai un convenio máis ou menos un convenio con Protección Civil, entonces pois están aí e están dando eses cursos de leválos a todas as parroquias moitas veces, e todo non foi posible porque, como dixen antes, son voluntarios e a veces é difícil efectivamente coller días ou ter en distintas parroquias, a veces eles prefieren pois efectivamente ter nun sitio e que a xente acuda na súa medida que poda pois a esas charlas que dan neses determinados sitios que máis ou menos eliximos, ou lle damos tamén a eles un pouco a que o digan. Pola nosa parte nada máis, esperemos que efectivamente se tomen as medidas adecuadas, porque, como se dixo aquí, é unha praga que, se non se pon, hai moita xente que vai perder moito diñeiro económicamente e que pode cambiar a natureza que temos aquí no noso medio. Nada máis, vamos a apoiar. Ben, eu só quería, antes de pasar a votación, facer constancia unha desa bo labor de Protección Civil. Acudeu desde un primeiro momento os cursos na Academia Galega de Seguridade, por tanto están formados na propia Academia Galega de Seguridade. Temos un convenio coa Xunta pola que nos deu material inicial e pértigas para acudir, pero creo que está desproporcionado o traballo. Por canto, como ben incidía Adelina, estamos falando dunha agrupación de voluntarios, unha agrupación que está no seu tempo libre, e vemos como, canto máis aumentaba o traballo de Protección Civil para ir retirar os niños, menos interviña a empresa pública que estaba contratada para facer ese labor. Entón, canto máis realizábamos de ir aos niños, menos víamos a presenza dos medios de fora, profesionais e pagados, non? Entón, quero dicir, esa dinámica, xa en algunha ocasión que houve xuntanza de seguimento, tamén se intentou trasladarlle de que os concellos estamos para colaborar, pero non somos os axentes que radican pragas, estamos para botar unha man. Entón, e menos un grupo como é de Protección Civil que é de voluntariado, non? Entón, que se teña en conta de que é necesario máis medios, e máis medios, entendo, profesionais, non tanto medios de apoio voluntariado, e si traballos de colaboración. Por iso a moción evidentemente é a caída, e a ver se conseguimos entre todos ter iso. Eu só quería poñer de coñecemento esa circunstancia de que sempre teñamos en conta que os concellos estamos para apoiar esa actuación, que non debe caer a responsabilidade en nós, que non asumimos de ninguna maneira nas nosas competencias, e bueno, que temos que dimensionar un pouco o traballo que se fai, porque neste momento a Protección Civil non pode máis, está indo sobre todo os niños que están cerca das casas ou en equipamentos, pero que hai ocasións onde pasan días e días ou semanas cando requiren a Traxa, está dando moitas longas, non? Entón, que hai que aumentar a presenza da empresa profesional e non tanto descansar todos sobre as actuacións que poidan facer, por moito que formemos a cidadanía, por moito que saibamos facer trampas. Isto só se vai solventar con algunha das medidas que pon aí de investigación ou máis medios profesionais ou ben coordinados, pero que non se pense que na solución disto vai solucionarse con Protección Civil por moitos medios que teña ou por moito que dá, porque non se dá abasto, non? Entón pasamos a votar. Votos en contra, abstencións, votos a favor, apróbase por unanimidade. Pasamos ao seguinte, que antes esquecínme, pasei de moción. Había unha seguinte que estaba antes no tempo, que era unha proposta ao pleno sobre a brecha digital, que foi a indicación do PSOE, elaborámola tamén
desde o Concello e ten certa vocación de intentar ser unha proposta que podamos apoiar por unanimidade, non? Entón, se queredes, votamos sobre o tema de que haxa realmente unha especie de despregamento xeral e unha cobertura para todo o Concello, con independencia da parroquia na que se viva, unha cobertura digital, unha cobertura de internet, telefonía, pois aceptable para os tempos que corren e exixirlle a quen sexa unha demanda nese senso. Entón, se votamos a urxencia, ben, basicamente faise referencia no que é o acordo, defendo eu mesmo, basicamente hai uns obxectivos moi ambiciosos, como aparece recollido na Axencia pola Modernización Tecnolóxica de Galiza, do Plan de Banda Larga dos 2020, donde se fala de unha banda larga ou banda longa de cando menos 30 megas para a totalidade da poboación, impulsando a contratación nos fogares de servizos, ás veces hasta de 100 megas, non? E se fai referencia que sigan a actuacións de despregamento das redes de telecomunicacións, conseguiuse acadar unha comunidade plenamente conectada con posibilidade de acceso a banda larga de cando menos 2 megas e que a metade da poboación dispone de cobertura de redes de nova xeración de ata 200 megas. A realidade é que esta vontade, este plan que aínda está en marcha, temos a experiencia de que nin este mínimo que está aquí sinalado se está acadando en boa parte do noso Concello, creando alo menos dúas clases de cidadáns de primeira que reciben unha altísima prestación no seu domicilio, conectanse á televisión, reciben internet a punta pala e descargan, para entendernos, calqueira película que lles apeteza, e outra parte da cidadanía, malamente, a nada que saímos dos límites urbanos ou sin sair dos límites urbanos mesmo, nos encontramos con velocidades inferiores ás veces ao mega, cando ao mínimo falaba aquí de 2, non? Entón, de alguna maneira, o que pretende esta moción é chamar a actuación de que hai que buscar non homologar as prestacións, pero si ter unhas prestacións dignas no rural e en zonas das parroquias do rural, que son as principalmente as afectadas, para que se acaden uns mínimos e que se centren os esforzos tamén en conseguir que está ben que se chegue ao polígono con 300 megas ou unha velocidade de fibra, etc., pero que tamén está ben que busquemos superar o marco. Non se busca culpabilizar a ninguén, simplemente se fai esa chamada de atención aos responsables do plan de Antega para que coñezan a situación real, a Telefónica como depositaria e de alguma maneira quen ten as centraliñas en Rianxo e que están prácticamente colapsadas as centrais telefónicas, ás veces xa nin consigues número de teléfono para que che den un número de teléfono novo, e dirixir esta petición a ambas as dúas. Entón, os acordos van instar un despregamento real que dé a cobertura suficiente no medio rural e nos núcleos, garantindo a igualdade de oportunidades con independencia onde se viva, aumentar a capacidade da centraliña de Telefónica de Rianxo para incorporar novos abonados e servizos de calidade e dirixir esta petición á Xunta de Galicia e a Telefónica como propietaria da rede. Dito isto, teñen a palabra os voceiros. Rianxo en Común primeiro. Bueno, nós en varias ocasións aquí temos manifestado que un dos obxectivos debía ser pois unha equiparación de servicios entre rural e urbano, que esa diferencia de servicios non influíra na elección de onde vivir por parte de alguén, non? Entón, claro, efectivamente, o servicio de telefonía e acceso a internet, que de algún xeito veñan sendo a mesma cousa, son moi relevantes desde o noso punto de vista definitivos. Igual que no século pasado, nos anos 60-70, os accesos físicos con unha estrada asfaltada eran un feito diferenciador que diferenciaba sitios nos que se podía vivir e sitios nos que era máis difícil vivir. Non cabe dúbida que xa nestes tempos e no futuro vai ser moito máis, efectivamente vai haber amplísimos sectores da poboación que polo seu tipo de traballo non poidan elixir vivir en un sitio donde non exista este tipo de servicios
con unha calidade contrastada. Entón, bueno, nos apoiámoslo, por suposto, aínda que sabemos que claro, a moción vai moito máis alo desto, porque vai a que eu na miña casa poida contratar un servicio de internet satisfactorio, pero ao mellor tamén era bo poñernos nós así algún deber, non? Sabemos que non o soluciona, non? Pero seguimos tendo centros sociais sin acceso ao wifi. Eso non soluciona. Pero, bueno, tamén, ao tempo que plantexamos isto, tamén nos podemos propoñer o obxectivo de dotar aos nosos centros de acceso ao wifi, non? Nós pensamos que neste mundo no que vivimos é moi importante estar ben conectados. Debemos loitar porque todas as zonas do noso concello teñan unha cobertura digna e a posibilidade de poñer unha liña de teléfono fixa se quixeran. Porque hoxe en día coa saturación que hai en moitas zonas non é posible. Por exemplo, en Asados hai un negocio que quere poñer unha liña fixa e non pode. Vamos a apoiala. A favor. Mais nada. Ben, eu quería mencionar que a semana que ven, en paralelo que foi a moción, vai vir dentro de 15 días aproximadamente un responsable de Telefónica a falarnos do plan de desenvolvemento da banda longa. Aproveitaremos para trasladarlle isto e tamén, bueno, para ver que medidas hai. Si que se conseguiu tamén nas proximidades do polígono comprometer a que unha empresa que tamén tiña certa necesidade de enganche polo seu traballo internacional que chegar a un acordo con R para beneficiarse tamén da extensión do propio polígono. A ver se se pode chegar a algún acordo así a maiores, pero bueno, son pequenos parches moi concretos, non? Pero bueno, que se traballará niso. Visto o resultado das exposicións, pois votamos. Votos a favor? Sí. Podíamos intentar meter de algún xeito o compromiso dos centros ou non? Non vai condicionar o noso voto, nos ímolo apoiar igual, pero digo... Non é por non meter, que podemos sacar un acordo. O problema é que estamos falando de que hai un problema de cobertura. O Centro Social de Asados malamente vai dar unha cobertura decente a día de hoxe. Entón, podemos facer, podemos buscar ese compromiso de telo e buscarlle alguna solución. En todo caso, pois sí, se quere iniciar un cuarto punto que fale de iniciar o despregamento nos centros sociais do Concello de Rianxo de puntos de acceso wifi, metémoslo e votamos, se lles parece. Bueno. Sí, seino. Sei eso. Pero, bueno, tamén sabedes que hai unha certa demanda, sobre todo, maiormente por parte da chavalada, de que haxa algún punto wifi e tal, non? E despois tamén quería dicir outra cousa en relación a esa entrevista coa xente telefónica, que realmente estamos en un momento onde a tecnoloxía permite saltarse pasos. Agora mesmo tecnolóxicamente podríamos dar un servicio no rural de 200 megas sin necesidade das redes de fío. Están facendo en África, boa parte de África saltouse o tema da telefonía con fíos e pasou directamente a telefonía móvil. E está pasando tamén o tema de enerxía, que boa parte do terceiro mundo saltase a era gasoil, gasolina e estáse pasando as enerxías alternativas. Entón, aquí tamén é posible. Non consiste tanto en seguir pedindo
aquilo polo que nos pasamos, senón que é posible dar saltos, son caros, é verdad, pero é posible darlos. Non tivemos maior problema, metemos ese punto así, de instar ao desenvolvemento tamén, iniciar un despregamento tamén de wifi nos centros sociais do rural. Miraremos a tecnoloxía que acade en cada momento, se pon. Sí que están nas escolas unitarias, se non me engano, sí que hai unha instalación da Xunta facendo un despregamento de 4G, a través da rede 4G, para dar cobertura aos centros de ensino a través dun programa da Xunta, non sei que empresa é, R tamén, non? Sí. Entón, bueno, buscar que se estende iso ou facer unha medida semellante para os centros culturais. Vale, entón, visto tamén o da votación, votos a favor, quedaría aprobada por unanimidade. Ben. Veñen agora dúas mocións, unha do BNG e outra de Rianxo en Común, con acordos bastante semellantes e exposición de motivos bastante semellantes alrededor da incorporación ao patrimonio público do Pazo de Meirás e das esculturas do mestre Mateo en poder da familia Franco e da salvagarda da memoria histórica. Entón, vamos defender a urxencia, si parece... Decíamos de si, efectivamente, como son prácticamente iguais, si o fin de saber, pois se pode consensuar e... que a defenderé a urxencia. Defende logo a urxencia e... Vale, ante estamos na moción histórica, ante a incorporación do pazo público que lle queren dar a Fundación Franco o poder eles executar e levar no día a día ao que é un pazo que foi expoliado pola familia Franco e por toda esta maneira de facer dunha falta de respeto ás vítimas que sufriron a ditadura, pensamos que esta moción e este pazo e estas esculturas deberían volver ao pobo galego. Ben, votos a favor. Pasamos a debater logo. Queres que... Ben, a Fundación Franco foi a escollida para que levara a cabo a xestión das visitas ao Pazo de Meirás. Para nós isto constitúe unha auténtica provocación, é unha ofensa, é unha falta de respeto tanto ás vítimas como a Galiza no seu conxunto. Isto é un feito moi grave, pois ver como a familia do ditador goza do froito que levaron a cabo durante o expolio durante toda a ditadura e pós-ditadura obrigouse a que se abrira o Pazo de Meirás, que está declarado, como ves, un interés. Siguen eles sendo quen xestionan ou queren converter ese Pazo de Meirás nun parque temático franquista, un espazo de exaltación do dictador e da apoloxía, o que ofende a moitas vítimas da ditadura. Tamén ten que servir, tense que acabar con ese espolio que despois de 40 anos ten que ser a participación activa e a colaboración indispensable das institucións, das diputacións, dos concellos e de todos nós que eso volva ás mans do pobo. E non ten que ser unha expropiación, porque unha expropiación significa pagar unha compensación económica por un valor real
cando o que pedimos é algo que se pagou con cartos públicos, roubándolos á xente, incluso desde todas incluindo a xente nese espolio e quitándolle os seus propios bens para darlle á familia do dictador. É unha impunidade total que a Xunta de Galicia non condene contundentemente a esta fundación que fai este espolio e que enaltece a figura do dictador Franco e que, ademais, nega ou abre e cerra esa casa, ese pazo ao seu antollo. Polo que pensamos que, efectivamente, hai que loitar contra esa ignominia e intentar que revirta tanto o Pazo de Meirás como, efectivamente, o que ben din, por outra parte, aos compañeiros de Rianxo en Común, as figuras do mestre Mateo, do Pórtico da Gloria, que tamén se sabe que están nas mans desta familia. Polo tanto, o que se pide, o que pedimos os grupos de Rianxo en Común e aquel outro que se queira sumar, BNG, pois sería os seguintes acordos. Leo textualmente os vosos porque están máis completos. Manifestar públicamente a adhesión do Concello de Rianxo ao acordo adoptado por o Pleno da Corporación do Concello de Sada o pasado 12 de agosto, así como tamén respaldar, participar e impulsar as iniciativas que se desenvolvan para garantir o cumprimento do acordo e a consecución dos seus obxectivos, instar a Xunta de Galicia, así como ao Goberno do Estado, a que dean efectivo cumprimento ao acordo recollido no apartado 1 e que sexa o Concello de Sada quen xestiona o réximen de visitas ao BIP Pazo de Meirás. Ao tempo, instar tamén á Xunta e ao Goberno do Estado a que tamén exixan esa devolución das dúas estatuas do Pórtico da Gloria. Condenar de xeito solemne toda a declaración ou actividade que comporte calquer clase de enaltecemento, tribalización, exculpación ou negación do franquismo ou do seu réxime autoritario. Un punto carto que sería instar ao Goberno do Estado a facer as modificacións legais precisas para a ilegalización da Fundación Francisco Franco e instar á modificación da Lei de Fundacións co obxectivo de impedir a legalidade de calquera fundación que faga apoloxía do franquismo. O punto quinto sería instar á Xunta de Galicia a elaborar unha lei galega de memoria histórica na que se proíban, persigan e sancionen os actos de exaltación do franquismo e as entidades que os promovan. E un sexto que será declarar a Fundación Francisco Franco non grata no Concello de Rianxo. Moitas gracias. Rianxo en Común. Bueno, esta é unha moción simbólica, non? Pero para nós, bueno, pues tamén son moi importantes os símbolos, aqueles espellos nos que nos miramos e isto, non? Entonces, bueno, houve unha certa polémica por este tema nos últimos tempos e, bueno, o raro é que non houbera antes, non? O raro é que non houbera antes a polémica porque un dictador, ou sea, cousas que agora mesmo están perfectamente documentadas, non? Como foi conseguido ese pazo foi expoliado á propia familia propietaria, os veciños tuveron que aportar cartos non voluntariamente, senón obrigatoriamente, eso está estudiado históricamente, non? Entonces, que a familia de dictador siga disfrutando de un ben expoliado ao povo, pois, despois de 40 anos,
pois o raro é que non xurdira antes toda esta polémica. E despois, a segunda cuestión é que se lle dé a Fundación Francisco... Bueno, a primeira cousa é que existe unha fundación que se chama Francisco Franco, ou que existira unha fundación Adolfo Hitler ou Benito Mussolini. Eso é inconcebible en Italia ou en Alemania, pero aquí existe unha fundación, Francisco Franco, na que eu xa a tarde entrei na súa web a ver que decían a propósito de Meirás. E a verdade é que é de unha desvergonza increíble. É de unha desvergonza increíble. Dicir que, bueno, que o pobo de Sada, cando lle regalou aquelo dictador, en realidad foi moi intelixente, porque logrou que o dictador viñera a veranear aí. E que agora que dispoñemos aí do legado do personaxe máis importante da historia de España desde Felipe II. É de unha desvergonza tal. E eu creo que é importante para todos, independentemente das ideas políticas de dereita, de esquerda, do que sea, tal. Pero, bueno, a democracia eu teño perfectamente claro que é absolutamente incompatible coa defensa do fascismo. És antifascista e a partir de aí pode ser demócrata. Se non és antifascista é imposible que seas demócrata. Entón, bueno, pois eso, que nos vai aportar isto, pois no material nada, no simbólico eu creo que é un deber de todos nós, decir, bueno, vale, xa está ben. Isto era noso e vai sendo noso, non tomamos ningún outro tipo de represalias, por suposto, eso todo está pasado, pero bueno, xa que os poliárades e que sigades disfrutando del, pois xa é un pouco demasiado. Bueno. Voceira do PSOE. Nos opinamos, estamos de acordo con que o Pazo de Meirás, como ben de interese cultural, sexa patrimonio de todos e todas, e que deixe de ser usada por esa fundación para difundir o legado de Franco. Adriana xa leu o acordo último de Rianxo en Común porque na vosa aparecía declarar non grata á familia. Parecenos que ao mellor chega ca Fundación Franco porque ao mellor os bisnetos ou netos non teñen culpa. Nada máis. Ben, voceira do Partido Popular. Nós tamén queremos que o Pazo de Meirás, tanto as esculturas, sexan do pobo galego, obviamente, como non podía ser de outra forma, pero tamén queremos que se cumplan con termo a legalidade, que o que, bueno, uns dices unha cousa, outros din outra. Nós queremos primeiro que se cumplan as leis, se as leis están mal, pois obviamente primeiro terás que cambiar as leis, e despois repudiamos calquer tema que teña a ver co franquismo, obviamente. Entón, vámonos a abster, porque non temos claro que todo o que decides sea máis nada gratis. De acordo, entón, así para ordenar un pouco a votación, entendo de que se usa a liña argumental da moción do BNG, pero os acordos que se votan son os acordos de Rianxo en Común e todo o refundido será a moción que se aprobe. Vale? Que así se exclúe esa referencia a familia Franco, non pasa... Non? Sí, que era o único... Pero sí que se declara a Fundación non Franco non grata, Vale. Bueno, a familia... Bueno, eu creo que o espírito está incluído na Fundación e tampouco... Bueno, pero podes se fai referencia, eu entendo que se está facendo referencia basicamente aos familiares que son os que, con actitude non mantina, siguen ali defendendo que non se salga ali, quero dicir, non é a outras persoas. Bueno, pois matizamos e incluímos a familia Franco, a familia Franco que sigue defendendo que eso é deles, vale? Facemos unha formulación e votamos así. Vale? De acordo. Pois entón quedamos, volvo a facer repaso, línea argumental BNG máis acordos de Rianxo en Común, incluindo a referencia cando é o último apartado, o último número que fai referencia a Fundación, se ampliará a familia que impida que pase a ben público o Pazo de Meirás. O que faga movimentos en... Ben, entón, votos en contra, abstencións, votos a favor, por unanimidade. Pasamos a seguinte, defende posto en funcionamento o Servizo de Xestión de Enerxía. Urxencia,
E a votación. Eu casi empezo coa argumentación e a argumentación xa se sirva de justificación, non? Bueno, a ver, podo improvisar unha pequena justificación que vamos a ver. Fai agora un ano o Concello asinaba o Pacto dos Alcaldes contra o Cambio Climático. Entón, pois, bueno, esta sería unha medida que se podría incluir dentro de outra serie de medidas que habría que tomar para a loita contra o cambio climático. Ben, votos a favor da urxencia. Bueno, vamos a ver. Como decía, estará facendo agora un ano, asinouse, tamén o propoñíamos nos daquela, pero, bueno, foi algo compartido de xeito unánime. Asinábamos o Pacto dos Alcaldes contra o Cambio Climático, non vou agora lembrar o que era todo aquelo, pero sí que aí nos falta por elaborar un documento de medidas e propostas que imos levar a cabo nos vindeiros 10-15 anos para loitar contra o cambio climático. E unha delas moi ben poidera ser esta, que é traída aquí no doble sentido de como todo o resto deberán ser, non? De loita contra o cambio climático e de aforro económico. E, ahora mesmo, como o teño feito xa en outras ocasións, alusións a todo o tema de gases, todo este tema, pois agora farei un pouco máis alusión ao tema económico. Por que nos convén a nós esta figura? O gasto enerxético do Concello é un dos 2 ou 3 gastos máis importantes do Concello. Entonces, un gasto que, bueno, por unha serie de cuestións, na nosa perspectiva, non está suficientemente supervisado e controlado. Entonces, nestes tempos de cambios tecnolóxicos que cada día aparecen novos aparellos, novas cousas que che permiten aforrar enerxía e, polo tanto, aforrar cartos, que eu vinculo directamente. O meu obxectivo non é, o noso obxectivo non é simplemente aforrar enerxía, sino que aforrar enerxía aforrando cartos. Pois esta figura non cabe duda de que nos sería moi útil. Primeiro, hasta revisando cousas que no seu momento puderon estar ben contratadas, pero que levan 10 anos contratadas e que ahora mesmo poden estar mal contratadas. Podemos facer un contrato máis favorable ao noso favor. E segundo, detectando equipamentos inadecuados que deberamos cambiar ou tamén prácticas inadecuadas que deberamos ir modificando, non? Entón, entendemos que esta persoa, a persoa responsable desto, non só non nos generaría gasto contratar esta persoa, este servicio, coa fórmula que se estimara conveniente, non nos suporía gasto, sino que nos suporía, o sea, o salario ou o pago que houbera que facer por ese servicio, recuperaríamoslo con creces co aforro que lograríamos. Entonces, te la llaman para que poda ler o que propoñemos, os acordos que propoñemos é facer un estudo analizando detalladamente o gasto enerxético que se fai con cargo aos orzamentos e detectar aspectos mellorables que non teñan un responsable directo no seu control. Definir as tarefas a realizar por un servicio de xestión de enerxía
E a terceiro, pois, contratar este servicio sempre que non dispuxésemos dentro da plantilla do Concello de persoal cos coñecementos e as condicións laborais para poder asignarlle estas tarefas. Parecenos importante supervisar e controlar este servizo para que poda redundar nun menor gasto enerxético e, polo tanto, económico e máis no cuidado mellor do medio ambiente. Nada máis, vamos a apoiar. Partido Popular. A nós tamén nos parece importante aforrar na enerxía, pero tamén temos medo que facer este tipo de estudios, porque non ven nada tampouco detallado na moción, salga o coste que pode ter, en que basades ese coste, porque non vai salir caro. Preguntastelles a algún tipo de experto, que claro, é o que queríamos saber para poder tomar unha decisión, porque despois chegan facturas que non sabemos, que claro, máis nada grazas. Primeiro facemos unha rolda, despois e tal, agora toca a voceira de BNG. Eu, si queres, tamén lle contesto un pouco a eso, que eso é o que está ocurrindo agora. Quero dicir, do que se trata é que agora non hai ese control, do que se trata é de que haxa un control, e as empresas, corríxeme se non é o que ti máis ou menos expresas na moción, de que as empresas miran e fan eles a súa factura basándose en non se sabe que criterios que moitas veces efectivamente ti vas cunha factura e che están cobrando de máis. Eso é máis ou menos o que non, pero efectivamente o coste haberá o que ver e estudiar. Eu o que a nós parecenos ben esta moción, e efectivamente a nós preocúpanos por eso, porque os está pagando moitos diñeiro de luz no Concello, e quixéramos saber se efectivamente nos están cobrando realmente o que consumimos. Polo tanto, xa efectivamente nós estamos xa un pouco nese tema. De feito, temos ou pensamos firmar un convenio ca FAC, que é unha fundación pública da Diputación para o fomento do aforro e a eficiencia enerxética nas instalacións e nos servicios municipais, e inclúe, creo que algo máis aínda incluso do que a moción en sí nos presenta como acordos. Este convenio iría, pois, efectivamente, prestar o asesoramento técnico para desenvolver por o Concello, con un seguimento do control dos consumos enerxéticos, das instalacións dos servicios públicos, tanto en electricidade como en agua quente e na calefacción, específicos proxectos promovidos por o Concello que vayan a ser recibidos por estes para a súa explotación enerxética, informarnos sobre as modificacións legislativas das tarifas que afectan aos suministros eléctricos, informar sobre novos materiais, produtos ou sistemas que sean susceptibles de ser implantados nas nosas instalacións e que nos poden permitir acadar, pois, a reducción das emisións asociadas a ese consumo de enerxía. Pódenos informar sobre convocatorias de axudas públicas en materia de aforro, tanto de eficiencia enerxética como de enerxías renovables. Tamén participarían na formación de técnicos e en xeral de personal que pudera estar incluído ou desempeñar ese traballo. Tamén colaboraría na redacción e implantación de ordenanzas municipales para fomentar a racionalidade da enerxía ou ver como podemos implantar fontes de enerxía renovable. Tamén prestarían servicio de asesoramento á veciñanza, a veciños que de xeito puntual ou presencial puderan ter dúbidas e quixeran consultar. E tamén impartirían charlas informativas á veciñanza cada ano en lugares e horarios que se puderan
acordar pois ca cidadanía. E tamén pois calquer outra, hasta aí podo contar. En principio, parécenos unha boa maneira, é unha institución pública, polo tanto, non tería suspicacia ninguna de que pudera ter intereses en outros sectores e, polo tanto, estamos á espera do informe de intervención para ver si efectivamente podemos acadar este convenio con esta fundación da Axencia de Enerxía Provincial da Coruña. Moitas gracias. Se queren algunha intervención antes de que a peche. Nós non bueno, algúns datos temos. Bueno, hai un dato que ahora mesmo non exacto non o temos, pero que o gasto enerxético no Concello é un dos gastos moi relevantes, é certo. E despois, aínda por ben que se fixera, o sea, que fanse contratos, faise un contrato para este edificio, por exemplo. Contratamos tanto unha intensidade tal porque para que isto nunca falle, pero despois cambianse as luminarias, temos unhas luminarias non sei que e vanse transformando e tal, e ese contrato queda obsoleto, podemos baixar eso moito. E entonces a nós parecenos evidente que sendo un volumen de cartos tan grande e contando o tema de contratos mal feitos ou inadecuados, cambios de equipamentos e malas prácticas, porque tamén todos as temos, malas prácticas, asesorar sobre malas prácticas, é que estamos, claro, habría que facer un cálculo, pero estamos completamente seguros de que multiplicaríamos varias veces o custo que tería para nós o servicio, multiplicaríamoslo varias veces co aforro que lograríamos. Pero bueno, aí está tamén o tema dos números, que eso habría que completar os números. En todo caso, a proposta da FAEPAC, que é unha fundación pública, ten un coste que son aproximadamente 6.000 euros, pero o retorno que se prevé, evidentemente, calqueira das fórmulas que se encontraran, aquí pasaron 50, non vou dicir moitos máis, pero 50, sí, persoas que viñeron ofrecer o control da facturación e dicindo de que eles iban por unha porcentaxe do recibo que conseguiran ou do aforro que nos conseguiran. Tamén teño que dicir que, efectivamente, esta é unha proposta que hai, unha fundación que se están sumando en xeral os concellos da provincia da Coruña, porque sí, o retorno non está establecido, pero se falan ás veces de todas maneiras, o retorno vai ser importante, pero vai ser importante, ademais, entendo que por varias razóns. Unha que non se comentou aquí é que nós tamén nos intentamos acoller a subvención do IDAE, do Instituto Dependente do Ministerio de Renovación de Luminarias, e xa está aí unha axuda tramitada que implica, se non la dan, a sustitución a LED de todo o parque de luminarias. Entón, quero dicir que xa hai unha rebaixa en previsión deso pola simple sustitución. O consumo da LED é menor, polo tanto, tiraría menos da enerxía. Cambiar as 5.000 luminarias que temos no Concello, 5.000 farolas, para entendernos, xa suporía unha rebaixa considerable se pasamos a LED, que é o que pretende, e se temos sorte, nos viría esta subvención concedida. Non cambia a cousa, é dicir, a moción sigue tendo vixencia no sentido que aínda así, aínda que cambiáramos a LED, temos que seguir corrixindo o que é o contrato, e facer tamén seguimento de factura a factura de posibles datos económicos que non cadren, ou excesivo pago en momentos puntuais, ou tamén ás veces inadecuados. Por que non rebaixar a potencia de algún consumo, rebaixando o contrato das potencias de moitas farolas, pois igual conseguíamos que efectivamente se reducira o de equipamentos. Entón, nese sentido, apoiar a moción para, efectivamente, buscar unha fórmula, un xestor que nos axude tamén a dilucidar iso. Si que pasa que dunha maneira bastante caseira. Aquí si vemos que un recibo son 100 euros cada mes e de repente nos ven un de 1.000, saltan alarmas, é dicir, aí saltan as alarmas económicas e saibamos ou non saibamos de electricidade, saibamos ou non saibamos de enchufes, hai alguén que está controlando factura a factura que nos di,
non é entran as facturas, non é así, sáltase e hai episodios, agora mesmo non recordo, de pedirlle aclaracións á propia suministradora de, oiga, e estas facturas, e ela mesma revisar e ter feito algunha achega, algún retorno, e dicir, equivocámonos, vamos cambiarvos o tal. É dicir, tamén se ten producido algunha situación desas, que é dicir que hai elementos, non vai a pasar aquí de que aquí, como non sabemos, non hai un electricista traballando como auxiliar administrativo, non hai quen mira, pero centrándose no económico. Que se necesita axuda? Sí, porque haberá que cambiar reactivos, hai cousas que non están ben na zona alumado, pero en boa medida sí que houve no seu momento unha auditoría que foi a que usamos de base para poder presentar o que comentaba da sustitución das 5.000 luminarias, que reducirán o gasto, reducirán tamén a línea da contaminación lumínica do que se manda ao espacio de contaminación lumínica, e tamén o que chaman a pegada ao CO2, co que enganchamos co do Pacto de Alcaldes, que é unha das medidas que sustenta iso, esa reducción. E, bueno, en marcha para xa, e antes de que acabe este mes, tamén se van cambiar todas as luminarias do polígono empresarial, cunha subvención tamén pedida á Consellería de Industria, e esta sí xa concedida. Entón, antes de que acabe o mes, van sustituir todas as luminarias, aproximadamente 105 luminarias, 110 do polígono empresarial, e pasarán a LED. Entón, xa haberá un consumo menor. Pero, bueno, que no que falábamos, estamos de acordo co espírito da moción, e é necesario, porque hai moito que camiño por andar, moito contrato que revisar, moita potencia que volver a contratar, moito concurso que facer. Aquí tamén, que non parece tamén que o primeiro que nos ven Fenosa e xa nos quedamos con el, non, houbera tamén unha oferta conxunta dos alcaldes da Arousa Norte xa de hai anos de contratar o suministro de maneira conxunta, e conseguiron unha rebaixa de maneira conxunta. Entón, esas cousas é necesario poñelas ao día, pero que sí que hai precedentes de traballo xa realizado para pagar o menos posible e controlar o gasto de farolas. Entón, sí que fai falta isto, porque eu creo que, efectivamente, a nada que unha persoa se poña a traballar e a axustar os niveles de potencia dos contratos, seguramente vamos ter unha rebaixa e o seu salario, ou eses 6.000 euros que poida costar o convenio coa Fundación Pública, seguramente van retornar, seguro, en boa medida, incluso acrescentados. Entón, apoiar esa moción. Pasamos a votar. Votos a favor, tamén vai por unanimidade. Pasamos a seguinte, moción do Grupo Municipal de Rianxo en Común de actuación no patio edificio anexo a escola no lugar de Outeiro. Brevemente a urxencia. Bueno, nos sobre isto tamén xa falou o compañeiro no pleno de xullo, pero, bueno, consideramos oportuno traelo aquí por ver si de chegar a ver si compartides unha serie de acordos e que nos permitan tomar decisións firmes sobre a intervención naquel patio, e tamén un pouco co edificio anexo. Ben, bueno, iso é a modo de justificación. A ver, nós entendemos e sabemos que, bueno, que polo menos no grupo de goberno debe haber algunha discrepancia con isto, pero nós entendemos que no patio da escola de Outeiro facía falta unha intervención. De feito, facían falta intervencións desde hai moito tempo, non se fixeran, e fíxose unha intervención drástica que para nós cambia completamente o entorno, empeorando sustancialmente a día de hoxe. A escola de Outeiro, a diferencia de outras escolas do rural que están rodeadas de cemento, era unha escola no rural rodeada de vexetación que, e falo en palabras da propia tutora, lle permitía unha actividade pois moi en línea con determinadas corrientes pedagóxicas que agora non é cuestión de entrar aquí, pero en todo caso nos valoramos que aquela intervención foi excesiva. Esa intervención
non ten volta atrás, o sea, fíxose, o único que podemos, se queremos, é, se for o caso, é aprender para non volver a repetila, pero non ten volta atrás, os árboles cortados están cortados e non nos podemos volver a poñer de pé. Entonces, pois, vamos pensar o que podemos facer, e a nosa moción vai un pouco nesa dirección, pensar o que podemos facer para minimizar un pouco o impacto que provocamos ali, non? Entonces propoñamos como acordos, claro, cortáronse, non contabilizamos, pero seguramente por riba dos 60-70 árbores, e quedan os tocos ali coas raíces sobresaíntes. Parécenos imprescindible sacalos. Non, por exemplo, os dos que están no muro que bordea a pista, que non ofrecen peligro ningún, pero sí os que están polo medio, que sí que ofrecen peligro. Unha das cuestións que eu creo que máis ben a posteriori, pero esa é unha lectura miña, daba o alcalde para xustificar a intervención era o control das acacias, pero as acacias están retoñando, entonces, porque as acacias son invasoras. Entón, debería... Non, podes arrancar, sí, pódense... Hai maquinaria, hai maquinaria para facelo. Entonces, intervir para evitar que as acacias non retoñen. O terceiro acordo é actuar na parte posterior da escola, retirando restos de desbroce, tapando furados, etc. Porque realmente a parte posterior da escola, ahora mesmo, fai unha semana que estuven ali, estaba como unha finca, como calquer finca forestal, recién cortada, desbrozada, pero aquilo non é unha finca forestal, aquilo é un patio dunha escola. Entón hai que darlle outro tratamento. Despois hai que actuar no edificio anexo. É verdad que aquel edificio está así desde hai unha pila de tempo. O efecto educativo que aquilo pode ter sobre un rapaz daría para escribir un pouco, pero que un edificio público este tapiado de portas e ventanas de algún xeito demostra que a administración pública se rendeu ás circunstancias, tapiou, non deu feito con el nada máis que tapialo. Entonces, pois, bueno, actuar sobre aquel edificio, dándolle unha nova vida útil, acordada coa comunidade, solicitando para isto a súa desafectación, se fora preciso. E facer un proxecto acordado coa comunidade para dotar ao patio dos elementos vegetais e de xogo que se estime oportuno, como se deberá haber feito para retirar os elementos vegetais que se retiraron. Creo que o de non consultar a comunidade é un erro importante. Nada máis. Nós estamos de acordo en que se van as actuacións necesarias para que a Escola de Outeiro volva a ter no seu entorno árbores e natureza ben ordenados, a poder ser co consenso de todos os actores implicados. Nada máis. Vamos a apoiar a moción. Sí, bueno, decir que esta moción, na súa exposición de motivos, volve a aludir outra vez a que a intervención do Concello na Escola de Outeiro pois non foi sen proxectos, sen contar ca comunidade educativa. Isto non foi así, xa se explicou no mes de xullo. Tanto o arquitecto encargado da obra como o capataz do Concello foron os que alertaron da urxente necesidade da corta por mor tanto de peligro de incendio como de derrube, como da necesidade para facer as obras. E isto ocorreu máis ou menos no mes de abril, cando se estaba facendo os proxectos. E foi transmitida no propio lugar, na propia escola, a dirección do CRA e a profesora, como normalmente falamos ca xente.
Polo tanto, si se deron os pasos adecuados para unha obra, como digo, urxente e necesaria. Do mesmo xeito, actuaremos cando se decida facer o resto da intervención, como vostede di, para ver que se fai daqui en diante. Polo que tamén entendemos que nesta exposición sobran as alusións a órganos alleos a este pleno ou a forma das súas funcións. Non sabemos nin somos quen de decir donde, como e se fixeron ou se transmitiron noticias en outros órganos que non nos competen. Nós non podemos ir ao opósito a decir que ali se dixou ou non se deixou de decir, non sei. O importante, que é o que vamos, é que agora mesmo se están levando a cabo inversións que este pleno aprobou non con todo o apoio de toda a corporación, para o conxunto das escolas unitarias de Rianxo. Unhas actuacións que van a ser superior a 500 millóns de euros. Perdón, 500.000 millóns de euros. Que xa é unha cifra moi considerable. Pode dicirse que supón un dos máis altos investimentos anuais de calquera administración para un centro público. E para nós, dar vida ao rural e manter edificios públicos para ofrecer unha mellor calidade posible para a educación é o que nos motiva a este ambicioso plan e que se está a desenvolver en todos os centros que constituyen o CRA de Rianxo. En ningún outro concello hai tal número de centros abertos. Algúnha actuación, lamentablemente, vai con retraso, mais todos están en marcha neste ano. Agás algunha excepción que pode ser un cambio de cuberta que van a poder estar neste mesmo trimestre. E sen demasiadas molestias con obras sempre hai, pero todas foron acordadas coa dirección do CRA e consensuadas tamén cos pais dos alumnos. Póñense ao día unitarias para que sigan a ter futuro e dean o mellor dos ambientes para o aprendizaxe aos nosos meniños e meniñas de Rianxo. Repintamos generalizadamente, reforzamos estruturalmente, cambiamos tellados que encima deses que estaban cas árbores encima do tellado, tanto por arriba como por abaixo, chea de fasquillas, de garumas, fasquillas, en cada aldea chamámoslle de distinta maneira, e con risco. Estáse impermeabilizando, estáse facendo cambios de canalóns, portas, entarimados de madeira, cambio de xanelas, termos, instalacións de agua quente, instalacións eléctricas. Estas son partes das actuacións xerais que se están a facer nas escolas e seguramente hai que pulir algunhas actuacións máis que van saindo para complementalas e estamos a acometer. Este plan está pagado efectivamente con fondos propios, con fondos do Concello. A maioría desta corporación acordou invertir nas escolas para mellorar as estruturas das escolas dos nosos nenos e nenas. Por eso non nos sorprende que non faga ningún tipo de referencia a esta inversión. Esquecendo o positivo destes cambios e vaya ao negativo. A modo de exemplo, en Outeiro, como dixen, xa se remataron as obras, incluindo ese cambio de tellado que corría risco, efectivamente, cada vez máis, como poden comprobar, que hai fotos, que se quitaron fotos, bueno, se van a facer, efectivamente, todas estas actuacións, e por eso llevamos a aprobar en caso de que, efectivamente, se retrate deses dous párrafos nos que alude ao Concello
e ao equipo de goberno e aos membros de órganos que non contan aquí e que se nomean e que nos parece que non deberían estar nomeados en esta moción. Moitas gracias, nada máis. Por tanto, votaríamos en contra en caso de que... nos absteríamos. Eu creo que quedou explicado ese plan bastante ben, que eu creo que é o que tamén debería ser motivo de reforzo colectivo, porque o votamos e o estamos desenvolvendo. Como decía ela, probablemente haxa moi pouco concello onde se invertir unha cantidade semellante por parte dun concello en realizar inversións cercanas aos 500.000 euros. Só se están dando en colexios grandes, colexios de concellos e a cargo da Xunta de Galicia, non de ningún outro concello na Bisbarra. Saliu hai pouco unha enquisa e tal. Entón, claro, cando estamos facendo tal nivel de modificacións e de posta ao día, pois, bueno, tamén botar en falta algunha alusión ao programa e centrarse basicamente nunha actuación. Eu, que dicir que igual non quedou ben, pero isto era por riba, que dirán, bueno, pois por riba limpámoslo, por riba sacámoslle iso e quedan liberados, pero que cando as levantaron as tellas aínda había restos abaixo. É dicir, que a presencia de piñeiros a menos de 5 metros e algún caendo directamente sobre o tellado motivaba que se tomara unha medida drástica, entre outras cousas, para poder facer a obra. As acacias, evidentemente, hai o precedente dunha caída no inverno, que caeu sobre o muro. Se alguén, a propia titora, e quen de certificar cal das acacias iba a ser a seguinte en caer, pois igual nos veríamos. Despois nos veríamos aquí outra vez laiándonos ou botando culpa ao Concello por non ter sido previsor. Claro que foi drástica para tamén liberarnos dun problema, deixar libre unha cousa. Por certo, entre as medidas tamén suxeridas pola propia titora que se vai atender está de vallar, de pechar o acceso á parte de atrás. E se vai tomar tamén esa medida, non hai ningún problema, se irá replantando, pode ser unha zona ademais preciosa para facer plantación controlada e un pouco máis aliviada de especies autóctonas e que siga funcionando como elemento para a comunidade educativa. Siga habendo sombra, hai sombra de abondo, sobre todo na zona do parque, melloraremos o parque e tal, pero claro, cando se piden estas medidas en comparación dun proxecto ambicioso que está poñendo día todas as escolas unitarias, pois tamén botas en falta ás veces tomar un pouco a medida real do que é a situación. E efectivamente, cos atrasos, cos atrancos, coas equivocacións, é un esforzo que eu creo que ningún concello na comarca está facendo neste ano alrededor destas actuacións, non? E non só podríamos falar de escolas, pero estamos falando en concreto das escolas unitarias, non dos colexios públicos, onde tamén se fixo algunha actuación importante e podemos falar. Bueno, visto o resultado, non sei, hai esa interpelación, a mudanza... Unha pequena intervención. Eu creo que, primeiro que empecéi dicindo que era necesaria unha intervención, pero quizá non se pode facer de unha vez a intervención que se obviou durante 20 anos. Entonces, efectivamente, ali había cousas que había que quitar, pero nós entendemos que non as había que quitar desa maneira. En canto á argumentación, bueno, non sei se se dá conta de que obviei educadamente algunhas partes do que aquí se di, e tamén vou obviar o que argumentábamos nós cando non votamos a favor daquel crédito de 500.000 euros. Vou non obviar tamén, porque podenos levar longe a discusión esa, e non quero. Ali facía falta unha intervención, e a intervención, desde o noso punto de vista, foi a todas luces excesiva e non ten volta atrás. Entón, tampouco nin queremos fustigar a nadie con isto. Propoñemos unha serie de cuestións que pensamos que podrían paliala e bueno, no argumentario non entro porque sí que entonces sí que me enfado co
coa forma de argumentalo, sí que me enfado acusando de, claro, de aludir a non sei que, pero nós podemos aludir a todo o que nos dé a gana, non? Ou sea, aquí hai para uns hai renda solta, pero os outros temos que aternos e ser moi cuidadosos con de quen falamos, con tal. Mire, en relación ás consultas á comunidade educativa, mire os comentarios ao pleno que hai colgados na web do pleno de xullo. Ali hai comentarios da tutora da escola e hai comentarios de nais. Entonces, bueno, si entenden que fixeron todas as consultas que eran precisas, pois moi ben. A tutora di que non. Non é que mo diga a min, está ali escrito. Pasamos a votar. Se a titora non valora en nada, porque non aparecen dentro deses comentarios ningunha referencia sobre as que se están facendo. Non aparece. Aparece sempre ese punto de vista. Non hai ningunha referencia ao que pasaba. Claro, como ali dá igual, despois ao final, sí, dá igual, é a realidade. E hai outras cousas. E, efectivamente, se ela alude tamén explícitamente iso, é porque hai tamén unha referencia explícita na moción. E na moción é o que queda. Ao final, quedan unhas solucións directas pola súa parte a membros tamén do goberno e da dirección do centro. É dicir, que non as diría hoxe, pero están escritas, por tanto, iso. E, desde logo, defender o comportamento da comunidade educativa, a dirección do CRA e o Consello Escolar coñece perfectamente a totalidade do que se está a facer, e neste caso e no da Bacariza, porque tamén no da Bacariza, que salga outra vez a mencionarse o da Bacariza, cando é unha escola que queda sin nenos, a nosa obrigación é reclamar que esa escola pase ao Concello, para seguir manténdoa, e seguir tendo o uso que ten. E se fixo cos mesmos pasos, como se fai sempre con toda. Coas edificios anexo buscaremos de dar ese uso, como vostedes din, consensuando. Estivera a piques de poñerse ali a Comunidade de Montes de Taragoña, solicitaro, pero desistira da súa solicitude, e é un edificio que xa está desafectado, polo tanto, do Concello. Tapiouse, basicamente, porque entraban xente a beber, a fumar, a facer destrozos, a queimar material, e entón, a medida antes de que pasara, eu non sei que visión sería para os meniños mellor ou peor. Seguro que, evidentemente, o edificio restaurado é en uso. Eso hai que buscalo, buscaremos os medios para facelo. Pero a solución inmediata para evitar os comportamentos que se estaban dando ali de vandalismo foi tapiala e pechala. Tapiala e pechala. Estaba pechada con xanelas e ali reventárona por diante, por detrás, e para que os nenos non tuveran esa visión que en algún momento parece que hasta que pon aquí traumática, non? Eu creo que o máis traumático era encontrarse co destrozo diario desa zona, non? Había unha referencia, ahora mesmo xa non encontro, sí. Está rodeada de maleza. Non son nada catastrofista. Bueno. Estas preguntan a alguén que efecto educativo pode ter para Sí, hai unha referencia, sí. Bueno, en todo caso, pasamos a votación. Non hai modificación, polo que entendo, permanecen os párrafos tal cual. Entón, pasamos a votar. Os acordos, nós queríamos que se añadirlle algún. Non, nós pedimos que se anulen estes dous párrafos do texto da moción, da exposición de motivos. Non estamos en contra cos acordos. Mira, a justificación como se queres anular todas. Como se queres deixar... No. As mocións só con acordos. A mí na prosa importa relativamente. Se queredes, eu creo que eu utilizo, polo menos, o fin de intentar ilustrar a que responden os acordos. Pero, se queredes que de aquí para diante fagamos moción solo con acordos, sacade o que queiras e os acordos añadidille todos os coitades para que beneficie a situación da escola. Creo que a proba nos acordos está como cunha exposición de motivos diferente e outra exposición diferente, podemos chegar a uns acordos semellantes, pero nós temos tamén algún tipo de argumentación
en prol da actuación, que non vai aparecer tamén recollido e que defende tamén a actuación realizada. Entón, se só votamos acordos, pois nos cargamos a exposición de motivos e aí sí que encontramos puntos de acordo. E seríamos quen de votar a favor da propia moción. Entón, pode ser, si pode ser que é vostede quen ten a... Pois os acordos son... Pode ser todo. Ben, pois, entón, facemos unha moción solo con acordos. É posible? Vale, pois veña. Votaríase solo os acordos, de acordo? Ben, votos a favor. E pasamos a última das mocións. Rianxo en común, creación do mesa conxunta de seguimento de mocións presentadas nos plenos. Urxencia, dalle, sí. Sí, ben, quedara sobre a mesa con anterioridade e dixérase de traer a un pleno posterior. Entón, bueno, por un pleno de xuño, creo, non? Que se puxera. Entón, bueno, é urxente. Bueno, sí, estamos aquí por urxencia, deixar pasar esta cuestión. Vale, eu sigo. Que boas acordos, Digo, non é irónico, boas acordos. Xa estuvéramos falando no seu momento desto. A única, creo lembrar, non estou seguro, pero creo lembrar que a única diferencia era en relación a si cargaba administrativamente moito aquilo de abrir un expediente administrativo en relación a cada moción e tal. Entonces non continuo co debate anterior, empezo un novo. Simplemente volvemos sobre os acordos, o argumentario está visto da vez anterior. E, bueno, os acordos era que se crea unha mesa de seguimento das mocións para controlar o seu cumprimento. A mesa deberá definir e aprobar o cronograma de cumprimento das mocións, estará integrada dentro da Xunta de Portavoces e formada polos mesmos membros, e a periodicidade da reunión será mensual antes dos plenos ordinarios da corporación. Non sei se hai algún apunte a este último. O Goberno Municipal deberá emitir un informe mensual informando sobre o grau de cumprimento de ditos acordos aprobados nos plenos. Estes especificarán de maneira pormenorizada o grau de execución das mocións, as xestións realizadas e o seu resultado, as actuacións emprendidas e, no seu caso, os motivos para o seu non cumprimento. O dito informe presentarase na mesa de seguimento de mocións integrada na Xunta de Portavoces. O punto 3 é que as mocións aprobadas se inclúan no portal de transparencia para garantir que se cumplen, facendo constar que se aprobara, as xestións realizadas e o seu resultado. E o punto 4, que o Pleno Municipal inste ao equipo de goberno a que na mes de novembro remita aos grupos municipais un informe sobre o grau de execución das mocións aprobadas no que vai de legislatura, etc. Nos, como se dixéramos da outra vez, pois parece nos ben o seguimento, pero tamén nos fai pensar que temos que ver a carga administrativa que iso vai conlevar. Espero que non sature outras cousas, nada máis. Nos tamén nos parece ben, pero, bueno, a carga administrativa, como dicía, bueno, a compañera do SOE, tamén nos parece importante, sobre todo co volumen de traballo que sempre nos decides nas comisións que tendes. Entón, vamos a escoitar o grupo de goberno e tomaremos unha decisión. A carga administrativa é menor, de feito é casi nula. Aquí estamos falando, basicamente, de presentación dun informe político e de un debate político, de presentación de seguimento. É dicir, aquí a participación dos funcionarios terán que, cando se recabe información, pero o peso da elaboración do informe non é tanto da Secretaría, eles sí que poderán dar a donde mandaron as mocións, a donde mandaron esa cousa que xa o facían habitualmente e que era perfectamente seguible, pero hai outro tipo de mocións
Usted firmou o pacto dos alcaldes, que fixo do pacto dos alcaldes este ano? Que non lle vamos preguntar a ningún funcionario, teremos que dar conta das actuacións que foron e por onde se encamiñaron iso. Retirada dos tocos das árbores do outeiro, pois retiramos 2 ou 3 por mencionar só un caso recente. Pois, efectivamente, entón, nese sentido non vamos pedir aos funcionarios máis que información, que logo elaboraremos un informe que entendo que presentaremos na Xunta de Portavoces a algunha persoa do equipo de goberno. E nese sentido, supoño que nese senso queda aclarada a cousa, non vai máis alá. Por lo tanto, carga administrativa, nada que non estivera xa realizándose agora na relación de envíos ás administracións das nosas mocións ou da xente implicada, senón a consulta de determinadas actuacións que se poden facer, pero a elaboración de informe, o peso recae sobre o grupo de goberno. Vale? Hagas algunha puntualización que se lle pida a algún funcionario, pero non é un expediente administrativo e non é un tema pesado. Por eso tamén anunciamos o noso voto a favor dos acordos. Vale, entón, votos a favor, queda aprobado. Pasamos ao apartado rogos e preguntas. Non teño constancia de que quedara algo, senón intento contestar hoxe, xa se me recordan. Eu non vin nas actas de referencia, como levamos tamén cerca de mes, excepto unha, sí que creo, control de calidade. Eso podo contestar as que son de antes deste, sí, control de calidade. O control de calidade nas obras, hai unha pregunta de Rianxo en Común, mes de xullo, o control de calidade é a conta da empresa que realiza a actuación. Págao a empresa que realiza, está así expresamente en algúns dos pregos da Deputación, por exemplo, para entendernos. Pero dirán, entón escollen eles a súa empresa? Non. Escolle o Concello a empresa que ten que realizar o control de calidade para que sexa un control de calidade externo á propia empresa que realiza a actuación. Eles pagan a factura dese control de calidade, pero analízase e mírase polo director de obra que é nomeado polo Concello, o arquitecto do Concello, é unha empresa especializada en control de calidade que é allea á propia empresa que realiza a actuación, co que se garante de alguna maneira a autonomía e de que o control é así. E inclúese, xa digo, dentro das partidas que a propia empresa ten que aboar como se estuera pagando ladrillos, cemento, o que tocara, ou asfalto. Vai dentro da súa conta de gasto, pero escolleito polo Concello de Rianxo, pola administración neste caso. Ben, rogos e preguntas de hoxe, Rianxo en Común. Empezo cos rogos e, a ver, falamos aquí en varias ocasións, ademais eu creo que distintos grupos, creo non, estou seguro, distintos grupos, falamos en varias ocasións da situación do tramo aquel que vai de xogo dos bolos ali a Tanxil, non? Sempre a resposta é un pouco esperando unha solución definitiva que viría co pexón e tal, pero nós creemos que rogaríamos que volvesen a retomar ese tema e que fixasen algún tipo de intervención, porque que en determinados momentos convivan ali peóns e vehículos non é nada adecuado. Entón, pois eso, reiterar un pouco este rogo. Tamén, en relación a outra rúa, e tamén o que pedimos aquí non é tanto unha intervención como unha valoración. A portavoz do PSOE refireuse á rúa Pazo de Rianxiño a propósito de uns aparcamentos que podían dificultar o tránsito naquela zona e tal. Nós, a instancia de algún veciño, pedíamos que considerasen a posibilidade, non estamos facendo a afirmación, que considerasen a posibilidade de facela de sentido único. Non parece exagerado, pero bueno, hai técnicos para que podan dar resposta, sobre todo en algunha parte ao inicio aquí contra a parte de baixo, bueno, de doble vía resulta bastante problemático. Un rogo 3, este sí que é unha cousa moi concretiña, que son unhas
unhas ponlas de un carballo, unhas cedras que estorban aí en Tanxil, xusto ao lado de onde estaba a entrada para o parking que habilitan no verán, non? Aí hai unhas ramas e unhas cedras que lles estorban a vehículos de unha certa altura. Vale. Outro rogo. Quería puntualizar este rogo, porque hai perigo de que caia o carballo ese, está enrollado con enredaderas, bueno, é un perigo para viandantes e máis para os do edificio que están en fronte, máis alto. Bueno, teño outro rogo máis que é que, bueno, na reunión que mantuvemos cos empresarios a final de xuño, supoño que como o resto dos grupos, fixáronnos chegar, supoño que tamén como o resto dos grupos, unha indicación que nos decían que, e seguramente é certo, que a praza de abastos está mal señalizada, como está mal señalizado o parking público. Entón, pois pedimos que se estude a forma de solucionar estes problemas, buscando tamén o xeito de vincular información do parking e a praza, porque pensamos que podría ser unha boa combinación, porque ambos os dous están medios baleiros a día de hoxe, entonces ao mellor facendo aí un pack pudéramos facer algo. E despois teño un rogo en relación aos orzamentos, porque, bueno, nos plenos as dacións de conta pásanse así por riba, como é normal, pero neste dannos conta das líneas xerais do orzamento de 2018, e estamos a vivir no 2017 con orzamentos prorrogados. Nós, como xa dicía na outra moción, non somos así de moitos dramatismos na exposición e tal. Ahora que sí decimos con toda a contundencia que esta situación para nós é inadmisible. Para nós os asuntos económicos son o centro da economía, calquer decisión que aquí tomemos de un xeito ou de outra leva aparelladas decisións económicas e entonces ese debate non se pode obviar. É máis, para nós cambia completamente se esta situación persistira, que, home, nós confiamos en que non, se esta situación persistira, para nós cambia completamente a perspectiva de que sentido ten que nosotros esteamos aquí traballando e propoñendo mocións que despois non vai haber non se lles vai habilitar a súa partida para poñerse en funcionamento, pero eu creo que incluso vai máis aló de determinadas decisións que nós non votamos, pero que non sei que sentido teñen as liberacións políticas se non temos orzamentos. É unha cuestión que deixo no alto e que o rogo é que, por favor, nos presenten uns orzamentos en tempo. En forma xa dou, por suposto que sí, pero en tempo, pois, bueno, xa que non tuvemos os de 2017, podíamos intentar cumplir a lei, e a lei di que antes do 31 de decembro. Si tuviéramos os de 2017, pois poderíamos transixir con xaneiro-febreiro, creemos que non hai moita disculpa para non presentalos conforme marca a lei. Ese é o último rogo. Despois teño algunhas preguntas. Sigo coas preguntas. Sigo. Bueno, a primeira pregunta é sobre o inventario de camiños. É unha pregunta que tamén nos fai un veciño, non? Sobre o inventario de camiños que aprobamos aquí de xeito inicial no mes de abril do 16. Queríamos saber a que responde ese retraso, se é un retraso que nos incumbe a nós, a algunha outra administración. Queríamos saber que pasa con ese retraso. Despois, queríamos o fío de inventarios, e como tamén aquí en máis de unha ocasión se aludeu a eles, en algunha tamén por parte do grupo de goberno, queríamos saber tamén se avanzou algo no inventario de bens.
no inventario de bens que se dixo que se iba a cometer, precisamente eu creo que foi no mesmo pleno onde se facía a aprobación inicial do de camiños, se dixo que se iba a iniciar un inventario de bens que semellaba máis problemático. Queríamos saber como vai o tema. Despois, a pregunta 3 é sobre a situación do aparcamento no entorno do centro de saúde, que está resultando moi problemática a determinadas horas. Non sabemos se están facendo algo en relación con esta cuestión e queríamos preguntar, pero só preguntar, non estamos preguntando, justamente, non estamos facendo afirmacións. Queríamos preguntar se podería considerarse permitirlle, porque claro, uns dos coches que ocupan prazas son os coches dos traballadores que non entran no parking do centro de saúde. Queríamos preguntar se podría considerarse cederlles aos traballadores algunhas das prazas de parking que o Concello debe ter, e digo en condicional, debe ter nas vivendas sociais. Vale. Pregunto, e tamén pregunto se tería sentido valorar o uso do disco para desincentivar o posible aparcamento nesa zona por xente que teña garaxes ou que ten a posibilidade de deixarlo noutro sitio. Estamos falando que, claro, a veces aludimos cando falamos da falta de aparcamento, falamos do parking público vacío e tal, pero creemos que para esta circunstancia non vale, porque claro, falamos de enfermos, non? Entón, ao mellor, pois, necesitan aparcar relativamente cerca. Bueno, despois, outra pregunta refiérese a algo que pasou agora, recentemente, nas festas, a situación da beirarrúa direita, dirección subida da rúa Rosalía de Castro. Estaba en maior ou menor medida permanentemente ocupada por coches. Non sabemos se houve aí unha permisividade excesiva, se en realidad se estaba multando e non había ninguna permisividade, se houve unha permisividade excesiva e se a houve, se se cree que efectivamente tiña sentido esa permisividade, se efectivamente faltaban plazas de parking, porque, bueno, a veces temos que reconocer que aparcamos en sitios raros porque non temos donde... Pero, bueno, fago a pregunta, esta é un pouco retórica, a mí pareceme que non, pareceme que había plazas de parking habilitadas suficientes como para que non estuéramos obstruindo unha beirarrúa. Pero, bueno, unha outra pregunta é que podemos enterarnos nos decretos da alcaldía de que un vehículo da policía local permaneceu nun taller 4 anos sin que se aceptara o presuposto de reparación nin se tomara a decisión de desguazalo. Tampouco queremos dramatizar, pero como puido darse esta situación? E son conscientes do efecto negativo que isto ten sobre a institución. Aquí deixanos, as institucións públicas deixanos aquí un vehículo 4 anos e non nos din que o arreglemos nin que o desguacemos. Está sacado dos decretos da alcaldía que se presenta para este último pleno. Bueno, despois a última pregunta refiérese un pouco a algo que xa falamos hoxe aquí tamén. Eu a veces teño medo de ser pesado con este tema, pero eu creo que nos facía falta xa que asinamos aquel famoso pacto, facíanos falta elaborar o documento. E, bueno, eu creo que aí está o tema dos concellos de Ourense, que o elaboraron con axuda, ou elaborou directamente a Diputación para cada un dos concellos. En todo caso, non sei se é resposta suficiente a que me daban antes, se o plan ese ao que aludían vai ser este plan, pero eu creo que aí estamos perdendo tempo e cartos.
estou casi seguro. Bueno, eu acabei as preguntas e os rogos. Bueno, un rogo era sobre os espellos, vamos a aparecer nos os espellos, pero que realmente son moi importantes nas saídas, que é onde están colocados, nas saídas das pistas, onde é dificultad para ver. Entón, o espello que está ubicado no Pazo, cerca do supermercado Día, está deteriorado e non se ve por el, co perigo de que isto supón para os que saen da pista hacia a carretera. Rogamos que se arranxe. E tamén hai un espello á saída da pista da Capela que está mal reorientado, por visto, e non fai a súa función. Rogamos que o arranxen. No Monte Grande, na entrada da pista que vai cara ao campo de fútbol, hai non sei se chamarlle socavón, no lado dereito, que se non podes, cando te metes, esquivalo, pois podes danar bastante o coche. Rogamos que se trate de rechar aquela zona ou que non haxa ese incidente. 3. Recordamos o rogo que xa fixamos noutros plenos de que se limpen ou se manden limpar a maleza das propiedades cercanas ás saídas das pistas, xa que impiden a visibilidade para sair á carretera sen perigo. En concreto, estamos a falar dun caso, e ha de haber moito seguro, da saída da pista que vai cara á Granxa Avícola Monte Grande. Ahora vou dicir unhas preguntas. Unha, o repetidor de televisión de Taragoña leva máis de 1 ano e medio estropeado, polo visto. Hai moitos usuarios que se queixan porque non poden ver a maioría das canles. De quen é competencia o seu arranxo? Cando se vai arranxar algo á entrada que vai á piscina, xa que está moi deteriorada? Quen ten que limpar as ervas que hai entre a calzada e a beira rúa na carretera de Asados? Xa están moi altas, entón había que limpalas. Na saída que está do supermercado de Día, cando están aparcados coches na entrada, é moi difícil de sair con seguridade, xa que tapan a visibilidade. Sería posible marcar uns metros de prohibido aparcar para así asegurar que non estean tan pegados á saída e así ter visibilidade bastante. Cando se van a arranxar todas as lousas, rexillas e adoquíns sobresaíntes que hai polas rúas de Rianxo e que xa dixemos noutros plenos que supoñen un perigo de caída para os viandantes? No listado de facturas chámanos a atención que se paga por algunhas liñas de ADSL 129,94 euros, 131,45. Queríamos saber por que se acadaban esas cuantías, non sei se son especiales ou... Tamén nos chama a atención outra factura de 3 comedeiros bebedeiros para gatos, 272,98. Para que son? Xa, pero, vistes. Están a tomarse medidas para que non volvan a sancionarnos polos vertidos dos pozos de bombeo que pasou como pasou no caso dos Miráns, que nos impuxo a Augas de Galicia unha sanción de 500 euros. Unha curiosidade que na lectura deses decretos, que son moitos, pero lémolos, un decreto número 644 está en castelán, sólvese. Non sei se hai alguna razón. Por que están a facer transferencias de crédito a pesares que dende a intervención se informan desfavorablemente e advirten que poden ocasionar algunha perturbación dos servizos que tiñan que ter consignación e, ao reducir o crédito, non se poderán, ao mellor, tramitar as facturas correspondentes. Moitos dos lavadoiros que hai nos lugares do Concello están cheos de maleza e casi inutilizables. Vais a facer algo para poñelos operativos? A nós parécenos que as fontes que hai nos lugares do noso Concello deben de estar ben coidadas. Vais a facer algunha revisión a esas que están peor? Sobre fontes, a pregunta que me dito que a fonte do Pazo leva moito tempo sen botar auga, non sei se é por unha avaría ou porque non hai auga. Tense pensado facer algún bacheo en pistas que presenten baches para que estos non vayan a máis? Hai moitas zonas que necesitan que se lles faga algo, xa que se deixan así poden poñerse intransitables. Algúns exemplos poden ser pista que vai á Escola de Quintáns, pista que vai á Igrexa de Isorna, pista de Iñobre pola Escola de Cruceiro, o interior de Campelo. En Cerqueiras tamén está mal, pero entendemos que hai que esperar porque sabemos que vai haber obras para poñer o saneamento. En Corques, a que sae cara ao Agro Marxando. En Leiro, a pista de Pieles e o interior de Meiquiz, polo menos na parte de abaixo, onde xa ten o saneamento. A pista de Ermida a Foxacos. En Asados, a pista que vai dende Somoza de abaixo ata o Cotón. Na Devesa tamén hai algunha pistiña que está mal. Seguro
que hai moita xente que coñeza outros exemplos, pero que necesitan tamén arranxo. Pero estes son só unha mostra para facerlles ver que é necesario facer un plan de arranxo das pistas, porque a xente pagamos o rodaxe dos coches e temos dereito a pasar polas pistas sen que teñan fochancas. Onde a Marquesina, onde sale a pista da Capela, hai unha farola na que a portiña onde ten os cables está aberto, entonces eso supón un perigo para os nenos. Pensan arranxalo a saída da pista da Capela. Que se vai facer para que dende a intervención non se teña que facer sempre o mesmo reparo suspensivo a determinadas facturas? Parecenos que isto non se fai porque pola súa parte a propósito, por suposto, pero dende logo hai que poñer solución, porque non podemos estar, como din no reparo, concurrindo nunha causa de nulidade de pleno dereito do gasto. Eu creo que non é culpa de nadie, ou é culpa de todos. Ao mellor as pezas que hai nese departamento pois necesitan unha peza máis para que se... Entonces é cuestión de pensalo. E tamén queríamos reiterar que o que xa suxerimos no pleno de febreiro, que despois da reunión que tivéramos co xerente do consorcio, ali onde tivéramos, onde nos explicou a realidade dos centros de día, das residencias e tal. Entonces, cando nos dixo, entendo que non o dixo porque eu recordo, non teño gravada a conversa, díxonos que sí, unha das cousas que ao mellor sí que tiñan que ir plantexándose é a construcción dunha residencia en cada provincia e tal. Entonces nos dixemos de broma, pero en serio, dixenllo, pois teñan en conta Rianxo, que mellor que en Rianxo unha parcela soleadiña, dixemos, en Rianxo, pois non a teñen. Entonces, parecenos que deberíamos de facer unha fronte común, como xa dixemos en febreiro, para pedir que se houbera que construir unha residencia nesta provincia, Rianxo sexa un firme candidato para este equipamento, xa que dende fai anos puxos a disposición unha parcela para iso e sigue estando disponible. Nada máis. Gracias. Os rogos en Campo de Pazos, Zaragoña, faltan unhas árbores e plantas dos maceteros. No seu lugar apareceron váteres, lavabos de baños e hasta lle puxeron ali periódicos. Desaparecían e os días volvían a aparecer outra vez máis váteres e diferentes. Entonces queremos e rogamos que decenten a zona a como estaba anteriormente, que estaba ben coidadiña cos súas plantas e cos súas árbores. Despois, tamén rogamos que pasen a limpar os parques infantís. O de Taragoña está cheo de residuos constantemente. Por outro lado, no Centro de Saúde de Taragoña hai unhas perdas de auga de cisterna averiada e me comentan que o consumo é moi elevado. Tamén se abren e cerran as portas das consultas cando hai corrientes. Creemos que pode ser pola floxidade das cerraduras, xa que están vellas e deterioradas. Rogamos que pasen a arranxalo ou insten a que o fagan. Contanos que foron tamén os de Viacua para a cisterna, pero que eles dixeron textualmente que pouco podían facer. Despois temos dúas preguntas. Unha, se nos podría aclarar que pasa na zona detrás da igrexa aquí de Rianxo co tema dos contenedores. Temos a versión de algúns veciños e o Concello, desde logo, non sale ben parado polo que nos contan, porque din que se quere desentender do problema, das manchas que hai debaixo, dos aceites. Eu xa recordo que o habíamos comentado nun pleno xa fai tempo e que iban a intentar arreglar a situación, pero me din que sigue a mesma. Por outro lado, outra pregunta, queríamos saber en que situación se atopa o proceso de listaxe de contratación que se comenzou en xaneiro deste ano. Mais nada, moitas gracias. Me supoño que da listaxe de contratación e do persoal administrativo está pendente xa única exclusivamente da proba de galego, e xa quedaría a lista configurada, esa lista para que no momento que haxa disponibilidade e posibilidades de contratar persoal poder realizar a contratación, entre outras cousas, para potenciar algún dos servizos. Evidentemente non é verdade que dos contedores detrás da igrexa se desentende o Concello. De feito, foron limpar a última cando as festas da Guadalupe e limpouse os restos de graxa que quedaron ali. Entre outras cousas tamén, e así tamén algunha veciña me ten transmitido,
polos malos hábitos tamén de algún veciño que tira directamente ao cubo, ao contedor, a restos de comida. E iso non hai contedor que o filtre. Pediuse cambialos, eu creo que se fixo o cambio, e se puxeron contedores que parece que lle faltaban unhas peciñas, puxeronse contedores con peciñas. A solución non estáse buscando a posibilidade de reubicalos, co que tamén, efectivamente, os veciños dali terán que moverse un pouquiño máis. Igual é a solución radical para evitar que siga acumulándose iso, pero non podo deixar pasar de que non nos despreocupáramos porque se pediu cambio de contedores polo da peza. Creo que se cambiaron, agora mesmo tería que preguntar, e se pasou a limpar con xabrón os restos que había ali. Ora, hai malos hábitos da xente, e así tamén algunha veciña mo dixo, eu non quero acusar a ninguén, pero, bueno, entón, vale, algo hai que habría que intentar tamén modificar o cambio, e se soubéramos quen é, pois tamén directamente dicir. Centro de Saúde, si se amañou, pasou, como Viacua non era competente, pasou un obreiro do Concello que sí que era competente para amañar as cisternas. Mirarei o da outro, tamén no Centro de Saúde se fixe unha importante inversión na cuberta, andamos adoecidos para que se cumpla o convenio do ano 2008, polo que o Centro de Saúde de Taragoña pasaría a xunta dentro do pacto local. Entón andamos presionando para que, dunha vez por todas, creo que xa non queda ningún atranco de tipo legal ou razón ninguna para que o Centro de Saúde pase a ser xestionado no Sergas como Centro de Saúde aquí. Tomo nota dos parques infantís, menciona de Taragoña, agora están en obras ali, por certo facendo unha rampa que favorece o acceso directo desde a escola infantil, da escola unitaria, directamente a ese parque, sin necesidade de sair á carreteira, van ter moito máis fácil. Tomo nota do de Campo de Paz, do de Centarazón, estábamos agardando facelo no mes de agosto, un cambio de árbores replantado, etc., non tiña sentido. Intentaremos facerlle unha modificación. Agora, tamén gustaríame que ás veces a xente tamén fora un pouquiño máis franca no que quere, porque a mensaxe entendina co primeiro váter que estaba ali. Supoño que sería a mensaxe que teríamos que entender de deixades feito unha porquería este oco, vale? Está ben, o primeiro entendémolo, pero un segundo e un terceiro parece que ao final é un mal hábito tamén da xente, cando o único que había era un retraso, non colocar e replantar un árbol en agosto, porque calqueira que ande con eso sabe, e logo ver como están as árbores ali, todas con golpes de coches e tal. Queremos adecentala, pero que teña unha certa vocación de permanencia e de saída. Si que donde antes había un oco pasouse un pouco de terra coa vontade de volver e deber de darlle unha solución definitiva e decente a todo o Campo de Pazos, incluídas as árbores que están algunha prácticamente tirada contra unha valla por froito do impacto dos coches. É dificilísimo sacar de ali, non? Entón, intentaremos facer ese adecentamento. Xerente do consorcio, considerar residencia, ese plantexamento xa tamén se lle trasladou ao propio conselleiro, de que tiña unha parcela ilimitada no sentido que 8.000 metros para facer o que quixeran, o que tuveran vontade de facer, e sí que se apuntou de que ou ben centro de día e residencia, ou ben residencia, ou ben ambos. Entón, xa se trasladou tamén ao conselleiro con posterioridade o mes de febreiro. Houve unha entrevista, froito tamén do traballo que se fixo e de presión por parte das asistentes para que nos concederan unha entrevista despois de moitos anos, e xa se lle trasladou que teñen esa parcela para o que sexa, para calqueira que sexa o equipamento social que queiran facer ali. Tampouco vamos estar parados con esa proposta e agardar. Tamén se anunciaba e hai posibilidades de buscar, pois igual, algunha alternativa propia, se está deseñando tamén algunha actuación que nos implique un pouquiño máis, e que interpele de outra maneira tamén a Consellería. Pois, a ver que podemos facer. Tamén igual hai que aproveitar que é unha parcela moi grande para pisos de protección autonómica ou oficial, vincular, quero dicir, hai xogo que podamos facer cunha parcela que é propia do Concello, urbanísticamente positiva, e que podemos poñela a funcionar tamén para chegar a bo término, non? Entón, témola aí e está, pero xa se lle foi trasladando, xa saben, son coñecedores de que hai unha parcela inmellorable e seguiremos trasladándolle. Que máis quixéramos nós que non enfrentarnos? O problema é, pois, ás veces que non os orzamentos veñen arrastrándose uns orzamentos moi limitados, con regla de gasto, que nos impide ás veces
Nós estamos tendo moito máis gasto en cultura, moito máis gasto en pista, moito máis gastos en alumado, moitos máis gastos noutro tema de cousas e non nos están seguindo os orzamentos. Intentaremos este ano. Ese vocexo dos orzamentos que se mandou simplemente non é o vocexo dos orzamentos que vai presentar o Concello, é unha especie de orzamentos de tipo administrativo que se remite unha pequena previsión que se lle remite neste caso creo que é o Ministerio, non? O Ministerio de Facenda. Non ten, bueno, ten que ver no que son macro magnitudes, pero non son o esencial que vamos, ustedes coñecerán en tempo e forma como a nós o proxecto de orzamentos. Tomamos medida ou nota de moitas desas actuacións que se plantexaron por parte do PSOE, de pistas, etc. Tamén convidar que algunha delas van encontrar acomodo no plan de obras que acaban de aparecer a cantidade que temos. Haberá momento para debatir e ver de incluir un programa completo ou ver de facer o abeiro dese plan de obras da Diputación moitas desas actuacións que nos sinalan aquí, non? A Fonte do Pazo estuvemos mirando, está dentro dunha finca privada a antigua arqueta e a canalización. Xa está avisada a Viacua para que pase a facer que meta o equipo que ten para averiguar onde está o atasco, a ver se damos con el, pero xa digo, nin siquiera encontrou a arqueta un dos referentes que era Frieiro, un antigo traballador do Concello que nos mandaron el que sabía onde estaba, nin el sabe onde está neste momento a arqueta. Entón, meternos nunha finca privada a facer caminado por ali, entón optamos por que metan o tubo de Viacua dentro da fonte e que averigua hasta onde vai. Tomamos nota do lavadeiros, algún si se fixo, estou pensando ali no Laxido, estou pensando en alguna actuación en Xens, estou pensando en alguna que está por vir tamén en Ourille, e quedan moitos. Tamén estaba ben recuperar ese espírito que había antes tamén de xuntanza colectiva e comunitaria e comunal de axudarnos. Eu non digo que o Concello non teña que ir, pero tamén estaba ben que ás veces apoiáramos nós mesmos tamén traballos na zona, porque, claro, ás veces non dá, e sobre todo para algúns lavadeiros que desde que se limparon non se volveron a usar. Entón tamén se dá mágoa invertir unha, dúas mañás, retirar, limpeza, etc., para que ao final a veciñanza non o recoñeza como seu. Hai que facelo, evidentemente, pero bueno, só ese chamamento de que en algún momento xalá recuperemos algo dese espírito tamén de botar unha man, porque antes facíase. E pasou de repente o Concello a facelo e de repente nos desentendemos de moitas cousas e ás veces aquí necesitamos todo, porque hai o que hai, non? E cada vez hai máis actuacións. Tomo nota da Marquesina, a ver, os comedeiros para gatos son dispensadores que, eu quero dicir, son caros, seguramente, pero non foron capricho, foron porque había unha demanda de veciños de que era necesario erradicar colonias de gatos de determinados sitios, e con ese obxectivo de separalos do que era eses lugares. Estou pensando na Fonte de Cabo da Vila como un dos lugares, non? A carreteira de Tanxil, ou incluso tamén unha demanda en Rianxiño de sacarlle un problema que está sendo de salubridade e de uns gatos que se reproducen. A idea é un proxecto que de alguna maneira ten continuidade non só para dar de comer aos gatos, sino tamén eses gatos entran tamén nunha especie de traballo de control de veterinario, de capalos, de esterilizalos e de buscar que efectivamente non vayan a máis as colonias. Non só hai xente que acude, veciños que van agora, en vez de darlle en frente a súa casa, acuden ao dispensario a encargarse de que ese dispensario teña a comida suficiente. É dicir, é un programa no auditorio agachado ali buscando separalos e que os gatos, quer dicir que ten unha razón de ser, non? Tomamos nota, mirarei o das liñas de ADSL, non sei os 644 en castelán, a verdade é que ese decreto non o sei. Non vou dicir que non é meu, pero seguramente sexa meu, non sei, seguramente igual algún decreto que se refire a algún, por exemplo, hai varios proxectos que son de temas europeos ou que van directamente ao Ministerio, como pode ser o que falaba antes das luminarias, ou tamén ao do arranxo na biblioteca, que se fixo a documentación en español, porque vai ao Ministerio de Fomento, non? Entón, eu agora mesmo non recordo. Mirarei ou algún erro que houbera. Tomamos nota do Centro de Saúde.
buscar efectivamente esa liña de traballo, a ver que podemos facer alrededor dos aparcadoiros, pois é o proxecto de renovación de instalacións de alumnado público, e falaba o crédito IDAE, por eso, iba en español porque era un artigo que iba ao Estado, o que falei antes da sustitución das luminarias. Vale? Entón, miraremos o da zona azul, a posibilidade de, efectivamente, o obxectivo das zonas como a Martela ou incluso tamén, que mencionaba antes, o Pazo de Rianxiño, é facer que a xente que ten unha praza de garaxe a use, entón que non lle sexa cómodo pois, chegar ao mediodía e deixalo ali toda a tarde, cando teñen unha praza de garaxe pois, na Martela ou teñen unha praza de garaxe pois, no propio Rianxiño, non? Entón sí que hai que mirar porque efectivamente a solución non é doada. Son os propios veciños do Pazo de Rianxiño, e contesto así tamén, quen acuden efectivamente para que se tomen medidas contra eles mesmos, porque son veciños do Pazo de Rianxiño contra outros veciños que nos din non, que sexa o Concello de Rianxo quen tome a decisión, como debe ser, evidentemente, pero bueno, que non deixa de ser azuzarnos contra veciños propios, que son os que aparcan en zonas que estreitan o paso e que non usan os seus garaxes e que lles é máis cómodo deixalo ali. Habrá que mirar, solución unha, pintar zona amarela e multar nesas zonas estreitas, e solución dúas, pois efectivamente o que apunta a posibilidade de cambiar as direccións e facer unha dirección única co que permitirá aparcar, máis pasar de maneira doada, non? Habrá o que valorar. O repetidor de Taragoña sí que foi amañado, pero nos encontramos cunha problemática máis complicada do que parece. Chegou un informe, porque desto se mandou tamén a Xunta información do que estaba pasando, o repetidor amañouse, había algunha canle que non funcionaba, e mandouse información a Xunta para que fixera un informe. No informe sinala unha problemática de difícil solución, que é que se arrombamos o repetidor de Taragoña, o sinal confúndese con xente que está apuntando desde as mesmas aldeas ao repetidor da Curota ou ao repetidor do outro lado, que hai determinadas canles que crea confusión. Claro, entón, o dilema é gordo. Se non faz o traballo en Taragoña que se fuxo nos seus días para axudar, pois queda xente sin velo, a que apunta ali. Pero se o amañas, tamén hai xente das outras parroquias que apuntando ao outro lado tamén quedaría sin velo polas interferencias. Entón é un dilema complicado que espero poder ir solucionando. Mandeille un informe, o informe da Xunta de Galicia aos instaladores, para que tamén nos deran información ou pensen que se pode facer, porque non é un problema de que non se chame a empresa que o instalou xa non este goberno nin o anterior, sino xa hai 6 ou 8 anos que se amañara. E é complicado, é un tema complicado, e está. O ideal sería que non existiran eses repetidores locais, que foran a rede, digamos, da Xunta, de Retegal ou da Curota, do Maio ou Catoira, as que deran cobertura, non? Si temos que meternos nos no medio con repetidores, temos que facelo, pero se está producindo unha distorsión dese estilo. Amañamos e, bueno, pois está amañado tal canle, pero determinados veciños puntuais da Atalaya, de Araño e de non sei que, teñen un problema nas canles non sei que, non sei canto, porque lles crea interferencias con... Entón, é un dilema difícil, de amañar, non amañar, hasta onde amañas, a onde apuntas. Entón, a ver se, de maneira técnica, damos resolto ese problema. Tomo nota das limpezas, as ervas, sobre todo falando da beira rúa que vai de Asados a Rianxo, esa estrada e toda a que é a estrada da Deputación é responsabilidade da Deputación, tanto a limpeza interior e sacar esas malezas dun lado como da aceira, é o que ten costume facer. Este ano fíxoa, pero prácticamente volve estar cheo. Está aproveitando o Concello cando vai a facer algunha limpeza e intentar darlle algunha máis, pero en principio a entidade responsable de unha e outra son as administracións titulares dos viais, por si nos empezamos nós tamén a asumir iso, entón, bueno, a ver se ven tamén a cantidade económica correspondente para poder ter os equipos para facer, non? Pacto de Alcaldes, espellos, tomamos nota tamén diso. Pacto de Alcaldes, unha das vías é esta, evidentemente non se acaba aí. Tamén teño que dicir que o Pacto dos Alcaldes recibo non sei cantos miles de correos de medidas que se están facendo noutros municipios, pero moitas delas son de autocomplación. Este mesmo fin de semana mandaban ir a Murcia
mandaban xornada do parto de alcaldes, a vidorra para os alcaldes, entón hai que mirar realmente que sexan actividades productivas, porque o que vin moitos deses encontros non deixan de ser encontros que falan de sí mesmos e se autofinancian, con cargo ao fondo dos alcaldes. Entón, a actividade do pacto de alcaldes, unha xuntanza para falar do que é pacto de alcaldes, invitan a alcaldes de todo o Estado e así cubren o expediente. Eu creo que nós debemos ir algo máis con ese traballo que se faga, pero garantolle que moitas veñen por aí, e hai que evitar efectivamente caer nesa autocomplacencia ou nese autocousa, non? Miramos o das prazas das vivendas sociais, algunha tamén se intentou facer a xente, por exemplo, do xulgado de paz, que teñen ali a súa cousa para evitar tamén que usaran. Entón, algunha das 5 que temos nas vivendas sociais xa se pasou a funcionarios do xulgado de paz con ese objetivo de que liberaran e non aparcaran ali para liberar para os outros e deixen máis plantas libres, non? Problemática do centro de saúde, estáse buscando algunha solución, intentando chegar a algún acordo con algunha parcela, ademais daquela que está en frente da gardería, con outra en frente do Costillar, a ver se temos máis sorte con esa outra. Inventario de camiños, aínda estaban hai unhas semanas dándolle volta a moitas das alegacións que houve, porque houve tamén algunhas alegacións que, aínda que chegaron de maneira extemporánea, fora do prazo establecido, polo volume que tiña e pola consistencia e polos problemas que podía, estou falando de algunhas de comunidades de montes, nos parecía interesante que se incorporaran, que se investigaran e que nos faciliten unha contestación para agora. Eu espero que antes de final de ano teñamos xa o documento para a aprobación definitiva do inventario de camiños. O dos bens está facendo unha empresa da Deputación, é un proceso que siguen pedindo-nos información, aquí estamos falando de moitas parcelas, moitos equipamentos, algúns tiñan planos, outros non tiñan planos, houbo que facer un traballo de pescuda bastante grande, tamén se aproveitou para sacar a luz, incluso levar a catastro e aproveitar para formalizar diante do catastro escrituras de propiedade, buscando un pouco tamén que en algún momento, cando teñamos o inventario completo dos camiños, ou dos bens, perdón, que cheguemos a bo termo, non? Entón, eu creo que antes de fin de ano sí que nos vai chegar xa para a aprobación definitiva o dos camiños, e espero que inicial, pois igual no que vai de ano e principios do ano próximo, a aprobación inicial do de bens. Vale, ese é un pouco que manexo. Pero unha das razóns, eso, ainda o mes pasado andaban de paseo, non de paseo, sino de investigación, o equipo co aparellador municipal e a policía local, buscando a titularidade de algún vial e intentando que o documento sexa o máis rigoroso posible, que teñamos nós o menor traballo posible que facer. Empresarios, miramos o do Praza de Bastos, o parking público, sí que hai pedido xa unha sinalización nova para complementar isto, estamos esperando un pouco a ter tamén o diñeiro necesario para mellorar un pouco o acceso, sí que efectivamente ás veces dá a impresión de que se necesita algo máis de sinalización, incluso algunha chamada que o parking é de balde, non se pense que é un parking que non ten prezo. Algún hai, sí que hai. Tema, sí, xogo dos bolos, Tanxil, eu creo que a solución, ou hai un acordo con algunha das familias propietarias, Baltar, lado esquerdo, unha familia tamén con certos problemas entre eles, polo que non dou encontrado un interlocutor certo para falar da expropiación, que sería un pouco o único mecanismo para dotarnos de chan nas aceiras. Sí que se fixo algunha xestión para ver por onde iba, pero nos encontramos coa problemática de que o acordo é difícil. O acordo é difícil fora do... Vámoslo mirar e se é necesario ir á expropiación dun dos lados, polo menos, para facer esa aceira. Pero sí que se está barallando e se preguntou xa tamén a arquitecta da posibilidade de expropiar algunha das fincas para facer as aceiras a Tanxil. O sea, non se está parado. Exixeuselle tamén, en base á lei, o propietario das ponlas dese carballo que as derrame, entón sí que se lle pideu que fixera, e tamén, conforme a lei, tampouco ten por que talar os carballos. E máis, é unha zona que no plan xeral está catalogada de zona verde.
o que é a finca toda de Baltar, a maior parte da finca, excepto unha parte que quedaría para o chalé. Eso, se miran o que foi o avance do planeamento, está así. Un dos grandes valores da finca é precisamente a vegetación. Son carballos en moitos casos, en algún caso de moitísimo porte, vellos, e que é un dos grandes atractivos desa finca que está chamada a convertirse en zona verde en Rianxo. Entón, non tomar tampouco decisións, pero sí que limpeza, derrame, que evite esa caída sobre as aceiras, e todo iso se lle requireu conforme a lei ao propietario pola policía. Creo que está feito un expediente alrededor diso. O que non vai seguir, claro, eu non sei se iso vai garantir as vistas de algúns dos pisos, ou eso xa non sei, pero que o derrame e limpeza sí que se vai realizar para facer iso, non? E, bueno, intentarei contestar algunha máis o próximo día. Eu creo que por hoxe está bastante ben. Vale, entón, gracias. Se alguén do público, que sempre o facemos, e máis con este auditorio tan especial para nós, se quere dirixir con algunha intervención, algunha pregunta, pois, gustosamente, queda plasmada. Que veñen do centro de día de Douro, sobre todo, que veñen moi mareadas, a pesar de que o que nos dice o tenente alcalde que se dormían mellor, pois esas persoas que veñen tan mareadas son depositadas de un modo nada profesional por parte das persoas que van en ese autobús, e hai queixas en ese sentido. Non sei de que maneira se pode corregir eso desde a alcaldía, non sabemos. Preguntamos nada máis. E o rogo é que, bueno, se modifique esa actuación, porque moita xente non se quere apuntar porque di non quero andar como un balde de aquí para lá e pasarlo mal. Entón, bueno, nós llevamos a decir que noso objetivo pensamos conseguir e que se elimina apuntarse a esa lista. Moi ben, pois moitas gracias e hasta o próximo pleno. Espero que consigan algo antes e xa non teñen que estar aquí. Vale. E gracias por seren tan educadas hoxe. Gracias.